Seguimos no Faladoiro, hoxe na compañía dos voceiros parlamentarios galegos de Pedro Puy, do PPDG, de Abel Osada, do PSDG e de Ana Pontón, do BNG. Na véspera do 25 de xullo queremos falar de como están os partidos políticos galegos ante a vindeira cita electoral, os comicios autonómicos, de como está o PPDG, o que lle poden pasar factura as medidas de axuste aprobadas polo goberno Rajoy e todo o que poida pasar ao longo do verán, dos vindeiros meses, das vindeiras semanas, de como está o PSDG que se prepara para un proceso de primarias no que hai moitas incertezas, comezando polo número de aspirantes, todo apunta que serán 2, Pachi Vázquez e José Blanco, xa veremos que pasa, e de como está o BNG que se prepara para un día da patria distinto ao de outros anos, tras as escisións que se producían nos últimos meses e que deixan o nacionalismo nunha situación complicada. Eu perguntolles como afrontan vostedes esta precampaña, pídolles brevidade porque enredamos moito na primeira parte do programa falando da situación económica, non podía ser de outra forma. Dende o BNG, Ana Pontón, como se afronta esta precampaña este 25 de xullo? Ben, eu o que diría é que eu vexo un BNG unido, un BNG con ideas claras e que a súa preocupación social, desde logo, non somos nos mesmos. Para nós, o grave o que está pasando neste momento no país, eu, como decía antes, vexo unha situación realmente desesperada e non o que nos estamos esforzando é por facerlle fronte, tanto nas institucións como na rúa, a unha política que nos leva ao abismo. Eu entendo que a nosa prioridade ten que ser traballar nese terreo. Eu non sei cando van a ser as eleccións, en todo caso nos temos xa un candidato eleito, Francisco Jorquera, ademais con un proceso democrático onde participaron 5.000 persoas, que creo que ningunha outra formación política pode decir tal cousa, e, bueno, para nós estaremos preparados e preparadas para enfrontar este momento e para trasladar tamén esperanza á sociedade de que hai outras alternativas e que, desde logo, neste país esa alternativa pasa polo BNG. No PSDG, aínda sen candidato en firme, claro, a espera das primarias. Sí, bueno, efectivamente, no Partido Socialista de Galicia o candidato se vai elexir a través dunhas primarias. Os socialistas nos gustan as primarias e eu creo que hai 4 parámetros fundamentais nos que teñen que desenvolverse. Estou seguro de que así van ser, hai unha data convocada, e por unha parte transparencia, por outra parte participación. Eu creo que é fundamental que os militantes, todos os militantes socialistas de Galicia participen, absoluta normalidade na elección dun candidato e, desde logo, confianza en que os militantes van a escoller, sen ninguna dúbida, o mellor candidato. Pero, en todo caso, eu creo que os cidadáns, os 2.750.000 galegos e galegas, o que esperan dos partidos políticos non é un discurso sobre o sistema interno de elección dos seus candidatos ou sobre o sistema de elección dos seus cargos orgánicos, sino que, fundamentalmente, solucións aos seus problemas. E, desde logo, os socialistas levamos 3 anos traballando aí. Hai 2 cuestións que nos preocupan de maneira fundamental. Unha é o propio crecemento económico, ou a falla de crecemento económico, a recesión económica e a destrucción de emprego. Aí o Partido Socialista ten presentado un plan de crecemento e emprego, un plan que pretende dar solucións ao que é un dato obxectivo, que son 270.000 desempregados en Galicia, a cifra máis alta da súa historia, máis do 20% da poboación en risco de exclusión social e de pobreza, a cifra máis alta tamén da súa historia, e, desde logo, é fundamental deixar claro que con políticas de recortes, tanto en servicios públicos como en inversión pública, é imposible revertir esta situación. E, por outra parte, o segundo gran bloque ten que ver cos servicios públicos. Nos defendemos de maneira radical un sistema sanitario, un sistema educativo público, universal e gratuito. Presentamos unha proposición de lei no Parlamento para blindar estes servicios públicos. Lamentablemente foi rexeitada polo grupo mayoritario do Parlamento. E o certo, e de novo volvo aos medios de comunicación, porque se un non se apoia nisto parece que está inventando datos, o certo é que na Consellería de Educación van 1.100 empregados menos, van 800 empregados menos na Consellería de Sanidade, datos de medios distintos de prensa, e as persoas dependentes que esperan a súa axuda, a Comunidade Autónoma de Galicia é a segunda peor situada de España. Por lo tanto, nos a preocuparnos dos 2.750.000 galegos e galegas. No PPDG, como se afronta esta precampaña? Eu coincido basicamente co que acaba de decir o portavoz socialista en relación co que os cidadáns esperan dos partidos políticos e resposta aos seus problemas.
De feito, o Partido Popular pode dicir, casi se queda só nesta afirmación, que tanto antepoñemos a solución dos problemas dos cidadáns que non estamos metidos nin en divisións, nin en cuestionamentos de lideratos, nin en liortas internas, non? Eu creo que tamén os cidadáns confían nos partidos da oposición que sexan capaces de darlles unha resposta polo menos unida por cada grupo político, non? Eu creo que eso non é o que estamos a ver por parte dos grupos da oposición, en cambio sí en relación co Partido Popular. Por exemplo, máis alá dos lideratos, pois estamos escoitando diputacións sí, diputacións non. O Bloque está claramente en contra e o Partido Socialista pois non se sabe, non? Depende de quen fale, pois algún día interesan as diputacións, outro día non interesan, non? Ben, eu creo que todo este tipo de confusións que ao final son contraproducentes para os propios partidos da oposición ou para calquera partido político, este tipo de divisións son malas especialmente na actual conxuntura, non? Eu creo que o Partido Popular é un partido que está en Galicia, está sólidamente unido, está firme tras unhas políticas que veñen dadas por unhas circunstancias que as fan imprescindibles, pero que non son evidentemente as que lle gustarían, nin aos do Partido Popular, nin a ningún outro partido político ter que tomar algunhas das decisións que se están a adoptar, pero que son imprescindibles para que Galicia poda crecer. Eu creo que nese sentido o Partido Popular está facendo un exercicio de responsabilidade que non foi equiparable ao que ocurriu nos partidos que están na oposición, onde efectivamente, bueno, pois a diagnose despois desta legislatura non é que estean máis xuntos, máis fortes, sino ao revés, non? Que teñen liderados máis cuestionados ou divisións internas. Algo que apuntar por aquí, Ana? Non sei, a mí non me gusta demasiado falar da vida interna dos demais. Eu, en todo caso, creo que o BNG hoxe está moito máis unido e fortalecido que hai 6 meses. Creo que o PP, pois, saian ou non publicamente algunhas cousas, tamén vamos coñecendo as súas disensións. En todo caso, creo que eso non é o relevante. O relevante é se as forzas políticas representamos alternativas para este país. Eu creo que o señor Puy, pois, é espectador de primeira, digamos, visto desde primeira persoa de como, pois neste caso, o BNG leva defendendo alternativas á política que está facendo o Partido Popular, tanto en Galiza como no Estado, alternativas diferentes no referente ao futuro do noso sistema financiero, apoio aos nosos sectores productivos, a defensa do noso autogoberno ou a por onde deben de ir as reformas institucionais que se fan no Estado español. A mí me sorprende que o PP, que está recortando en todo o que pode, por exemplo, non vaya a recortar unha das institucións máis cuestionadas socialmente, como son as deputacións provinciais, que gastan a maior parte dos seus fondos no seu propio funcionamento interno. As institucións máis obsoletas, as institucións, desde logo, que non cumpren ningunha función social, o PP, lonxe de querer reducilas, o que fai é engordalas. E o sorprendente tamén é que neste marco pois tamén vexamos a un presidente da Xunta e o propio Partido Popular aceptando a devaluación do noso xa limitado autogoberno. Estamos vendo como se invaden competencias, estamos vendo como se agrede non a capacidade que nós temos de resposta e, sin embargo, o PP o asume sumisamente, non? E non nos explica, por exemplo, como, a pesar de que se nos di que Galiza é solvente e que non vai a ter que sufrir os recortes, logo pois resulta que somos os que sufrimos máis os recortes de todo o Estado. Levamos os 3 anos sufrindo e agora volvemos a resufrir os recortes. Compara con calquera comunidade autónoma e verás o que se está a facer. Levamos 3 anos sufrindo recortes e agora hai algunhas que empezaron agora e nos levamos 3 anos. A ver se aquí estamos facendo o que se está facendo en Cataluña polos nacionalistas. O sea, que Valencia recortou algo hasta este ano. Non, pero ahora aí está en Cataluña. Non falen os tres a vez porque non se lles entende. A ver, señora Pontón, que remata. Cataluña non é o noso modelo. Imagínome, señor Puy. Non, é un modelo de Cataluña. Non somos unha forza nacionalista galega. Non sei, creo que non teño que explicar isto, nin as diferencias que hai entre o BNG e CiU, que creo que son moi importantes. Nós, creo que a política que está facendo CiU en Cataluña, si ten un socio, o Partido Popular. Creo que as apoiou todas, e se algún socio ten neste momento o PP a nivel de Estado ou tivo ao longo destes tempos, foi CiU, desde logo non é socio do BNG. Señor Rosada. Bueno, a verdade é que, máis alá do candidato, que indudablemente impregna sempre pois ca súa personalidade, co seu equipo, o que é un proxecto político, os socialistas temos un plantexamento político para esta comunidade autónoma.
Eu creo que é fundamental reivindicar o traballo feito nestes 3 anos que indudablemente foi construindo pois unha alternativa que, volvo a repetir, pasa pola dinamización económica, a creación de emprego e a blindaxe dos servicios públicos. A verdade é que, a min tampouco me gusta moito falar dos outros partidos, pero, é verdade, imagino que o aprazamento do Congreso do Partido Popular de Galicia se debeu a unha política de austeridade e a ningunha outra cousa, non tuvo nada que ver con que se facía datas próximas ás eleccións. E, desde logo, eu me quedo cunha frase, non? Cando fala o presidente da Diputación de Ourense, o señor Baltar Júnior, fala Ourense. A min recórdame vellos amotinamentos en pisos de Santiago, a mellor estou equivocado, tampouco digo que aplicar a presunción de inocencia. Pero, en todo caso, eu creo que o relevante aquí non é se hai primarias, se non hai primarias, se hai varios candidatos, se non os hai, senón é a necesidade de preocuparse polos problemas dos cidadáns deste país e especialmente dende a esquerda polos problemas daquelas persoas que teñen máis dificultades. O porcentaxe de poboación en risco de caer en risco de pobreza e de exclusión social nesta comunidade autónoma está medrando de maneira exponencial. É verdade que en toda España, tamén é certo. Pero logo, a min, como PSDG, o que me preocupan son pois esos potenciais excluídos de Galicia. Os comedores sociais, Cáritas, os bancos de alimentos están cada vez teñen máis demandantes. E o malo é que o escenario macroeconómico que se nos pinta é dramático, porque, evidentemente, vamos a seguir nunha situación de recesión. Sabemos que este país non crea emprego, máis ou menos, hasta que medra o 2% do Produto Interior Bruto, e iso no escenario macroeconómico do goberno non vai acontecer antes do ano 2016, porque no 2015 non aparece. Por lo tanto, ante esos problemas sociais que se aveciñan, que xa están aquí e que se van a agravar, eu creo que donde a esquerda temos que ser o máis combativos posibles. Señor Puig, con brevidade, eu coincido que ante os problemas sociais o que hai que dar é unha resposta única, e o que si é certo é que os grupos da oposición non a teñen. Eu evidentemente non me quero meter na vida interna do bloque, que efectivamente pode estar moi unido despois de que houbera unha escisión importante, que máis aló de algunhas declaracións que eu non vou reproducir porque efectivamente non é o caso, pero sí que é certo que teñen moito que ver coa política europea, coa política de combate do déficit, coa política en relación con Europa, coa política si un é autonomista, soberanista, un mesmo independentista. Eso foi o que causou unha escisión. Por tanto, eu non me estou metendo no bloque, sino que estou falando en xeral do feito de que o bloque, que era un modelo de distintos partidos, pois houve escisións derivadas máis aló de outras cuestións internas nas que eu non entro, fundamentalmente de concepcións políticas. É dicir, de darlle unha resposta única aos cidadáns sobre cal é a ruta de saída, non? É algo semellante, quería decir, pois, con relación ao que está a acontecer no Grupo Socialista. Porque se ao final o fundamental é atender os problemas dos cidadáns, o que non ten sentido é que o debate interno pois sexa sobre quen é o candidato ou non é. É dicir, aí nós, efectivamente, temos claro quen é o noso candidato, que é Núñez Feijóo, o 100% do partido apoia, e, lóxicamente, no Partido Popular, cando hai unha elección democrática, se lle ten en conta, non hai tampouco rebelións internas sobre se ten que haber un único posto, unha persona pode ocupar dous, non? E aquí temos un estatutos, cumprímolos, o presidente provincial do partido en Ourense, pois, opina, obviamente, é o representante democrático do Partido Popular en Ourense, e como tal funciona o Partido Popular, non? Eu, insisto, creo que nestes momentos o que falla é unión, unidade de respostas, e, efectivamente, non ser combativo exclusivamente en criticar o Partido Popular, senón que sexan combativos presentando unha proposta única que, despois do que acabamos de escoitar hoxe, parece bastante complexo. Temos 3 minutos para unha última cuestión por a que quixera preguntarlles esa proposta que poñía onte Feijóo en riba da mesa de reducir o número de deputados na Cámara Galega. Opinión dende o PSDG e o BNG, señor Losada? Sí. Moi brevemente, que non temos tempo. Bueno, eu creo que esta proposta responde a 3 cuestións fundamentais. A primeira, un exercicio de enxeñería electoral para reforzar a maioría do Partido Popular, que se ve que Núñez Feijóo pensa que peligra. E eu vou ler un titular. O Partido Popular sacaría 3 escaños a PSDG e BNG cun parlamento de 61 deputados. A segunda cuestión é unha verdadeira cortina de fume ante o que é unha xestión absolutamente incompetente de Feijóo e do seu goberno durante estes 3 anos. E, desde logo, unha indecencia cando esta cuestión se plantexa o día seguinte de que o goberno galego saque a enésima campaña de publicidade por importe de 1 millón de euros, casi 975.000 euros, para poñer en valor a Consellería de Economía e Industria, que está literalmente centrifugada, desaparecida e que leva 3 anos sin facer nada máis que sacar fotos nos xornais. E unha última cuestión, indudablemente, que envolve todo isto, que é a cuestión ideolóxica. É dicir, a dereita española, galega, europea,
ten un discurso claro que o Estado, o Goberno, é o problema e non é a solución. Entón, todo o que sexa limitar a representatividade dos ciudadanos, limitar o control dos gobernos, para eles é positivo. E eu creo que estas tres cuestións, un auténtico ataque democrático para reforzar a maioría absoluta, unha cortina de fume e unha cuestión ideolóxica de limitar o papel do Estado e o papel do público é o que explica esta proposta cando se está derrochando moitos cartos no goberno de Feijóo. Concorda co señor Losada? Eu diría que Feijóo empeza a ter o síndrome de Esperanza Aguirre. Non? Hai unha grave crise económica, ou un goberno galego esgotado que non ofrece nada, e o único que vemos son cortinas de fume, non? Para desviar a atención sobre o problema fundamental, porque eu creo que a principal obsesión que tiña que ter Feijóo é cumprir coa súa palabra, e a súa palabra foi que iba a rematar coa crise en 45 días, a súa promesa foi que con el iba a empezar a creación de emprego. Sin embargo, vemos como lonxe de producirse unha mellora económica, todo empeorou desde que chegou o señor Núñez Feijóo á Xunta de Galiza. Temos máis persoas en paro, temos unha comunidade autónoma máis endebedada, triplicou a débeda pública e temos unha situación económica e social realmente moi preocupante. Eu estou de acordo, ademais, que creo que é un pouco tramposo ao final dunha legislatura, cando o PP ve como as súas opcións electorais pois van caendo, pois se quere ir a unha reforma electoral deste calibre que sabemos que fundamentalmente o que quere facer é intentar por artificio de reducir o número de deputados reforzar a súa maioría electoral, e isto pasa porque os que sabemos algo ou os que coñecemos como funciona a lei DOM tamén sabemos que canto máis pequenas son as circunscripcións electorais ten un efecto máis desproporcionado, e isto é, bueno, pois o que hoxe xa reflexa en varios medios de comunicación e que a nós, bueno, decía onte o portavoz nacional do BNG e eu concordo, parece que o que se está intentando é preparar un pucheirazo. Señor Puy. Ben, en absoluto se está intentando preparar un pucheirazo. Primeiro, en relación co tema da enxeñería electoral, o que di unha extrapolación de resultados, porque despois ao final en cada elección, en función das normas electorais, hai unha votación, por tanto é o voto final quen decide quen está no Parlamento, non? Pero sí que é certo que si todos as persoas recordan cal foi o resultado das últimas eleccións, recordarán que era xusto 3 os escanos de ventaxe que tiñan na noite electoral ata que se computou o voto dos residentes ausentes, dos emigrantes. Era xusto decir que ese escano, que é o que con a extrapolación aos resultados anteriores dá a diferencia, un escano na provincia de Ourense, que na noite electoral correspondía ao Partido Popular e que despois co voto dos emigrantes pasou por unha estreita marxe ao Partido Socialista, é o que fai que haxa diferencia, pero o resultado é basicamente o mesmo. Da mesmo xeito, se extrapolamos cara atrás as eleccións anteriores, o bipartito houbera sido tamén o partido mayoritario, o sea, os dous grupos do bipartito houberan sido mayoritarios e así sucesivamente. Por lo tanto, a afectación aos resultados electorais é mínima. E por que plantexamos isto? Bueno, vamos a ver, estamos nunha situación na que hai axustes constantes na administración pública, nos soldos dos funcionarios, como xa reducimos o soldo dos deputados, non? Axustes na administración institucional, axustes no emprego público, axustes sobre todo na sociedade, nas empresas, nas plantillas, nos salarios das persoas que traballan nas empresas. Si estamos facendo todo isto, parece razoable tamén facer un esforzo por parte dos representantes políticos, non? Quero decir que cando se fixo o estatuto falaba que a representación era lexítima, democrática, e os estatuíntes dixeron que era entre 60 e 80. Nós estamos no rango alto. E o que vamos plantexar aos grupos da oposición é pasar do rango alto ao rango baixo para acompañar a sociedade nese esforzo de contención do gasto público que se está a facer no seu conxunto. Bueno, pois temos que deixalo aquí, supoño que quererían responder, pero xa noutro programa. Moitísimas grazas, Ana Pontón, Abel Losada, Pedro Puy, grazas aos tres por estar hoxe connosco, a todos grazas tamén por acompañarnos un día máis no Faladoiro.